Pode que vostedes estean agora intentando comunicarse ou chamar dende un teléfono fixo fora de Galicia e probablemente estean tendo problemas. Sei que hai unha caída de parte das liñas por un problema xeral de Telefónica. Hai varias incidencias coas comunicacións neste momento. Afecta sobre todo a Valencia, País Vasco, Aragón e Extremadura. Que está pasando? Hai unhas 6 horas aproximadamente Telefónica comezou unha actualización da súa rede de fibra intelixente e en consecuencia hai caída de parte do servizo, tanto en telefonía fixa como tamén nalgúns móviles e sobre todo tamén na internet. Hai problemas tamén que están afectando o teléfono de emerxencias do 112 en varias comunidades. Por exemplo, en Valencia xa están ofrecendo un teléfono alternativo ao 112. Non está vendo esas incidencias aquí en Galicia. Desde o 112 sí que recoñecen que algúns usuarios tiveron algunha dificultade para comunicarse co teléfono de emerxencias e tamén co 061, pero sería por incidencia, digamos, dos usuarios nas súas liñas de telefonía fixa, porque no 112 non están tendo esta incidencia de calquera xeito. Din desde o 112 de Galicia que calquera persoa que teña unha incidencia e queira chamar a eses teléfonos pode facelo, porque eles teñen a capacidade sempre de devolverlle a chamada a esas persoas que poden ter, que poden estar tendo algunha incidencia.